A conselleira do Mar agarda que se exclúa o pincho do veto nas 87 áreas pesqueiras imposto pola Unión Europea. O 2026 preséntase como un exercicio máis cheo de retos para o sector pesqueiro. Os profesionais e as institucións afrontan o ano con incertezas polas normativas que queren implantarse dende Bruxelas. Unha delas é a posible ampliación das áreas de veda á pesca de fondo, que na actualidade son 87 as zonas nas que a flota non pode faenar. Unha sentencia está judicializada, ahora mismo estamos en recurso de casación, un recurso donde Galicia personouse nese proceso para defender sobre todo que a aplicación da sentenza ao palangre demersal. O palangre demersal, que é o pincho de toda a vida, é un arte super selectiva, é un arte que ten un impacto mínimo no fondo e que se ve afectado por este regulamento. Nosos esforzos van por eliminar, por intentar que a sentenza non se aplique a ese tipo de flota que, bueno, usa un arte moi sostible e temos esperanzas de que ou ben pois o tribunal pois nos permite excluir ese arte das 87 vedas ou ben a comisión establece algún tipo de regulamento donde revise a aplicación do regulamento que veta esas áreas las límites exceptúe o palangre demersal. A política pesqueira común presenta tamén inquedanzas para a pesca galega, xa que se prevé engadir novas normas que arrixan. Mais de 10 anos despois da súa publicación, pois non está sendo efectiva para cumprir os obxectivos co que inicialmente foi publicada. Esperamos que a mediados do ano 2026, onde se vai a decidir se revisa ou non se revisa ese regulamento, esperemos que sí se revise e esperemos que nesa revisión, traballaremos para que nesa revisión a voz de Galicia sea escoitada, as achegas de Galicia sean tidas en conta e a nova política pesqueira común pois nos axude a velar pola sostenibilidade do noso sector e pois as políticas europeas non sean tan lesivas para o sector marítimo pesqueiro galego e nos permita pois seguir vivindo do mar como levamos facendo toda a vida. A responsable do Departamento de Mar da Xunta de Galicia agarda avanzar nesta dirección, xa que o sector marítimo pesqueiro é un dos piares económicos da comunidade. E ano a ano vese afectado polas normas fixadas dende Bruxelas, medidas como o reparto de TAC e cotas para o 2026, no que se recortaron grandes cantidades en especies tan relevantes para a frota galega como son a xarda e o lirio.